O equipo que marcha imparable neste treito inicial da competición, gañou por 2-3 no campo do Morrazo. Compos, principal candidato ao ascenso, Pedro. O ano pasado xa foi primeiro. Sí, xa foi primeiro. Perdeu a Primo, que había moitas dúbidas, que era un gran goleador, non? Que dicías, pero semella que Aitami vai sair ben, non? O golazo que marca Ose, esa marcou máis goles, e logo reforzouse con xogadores de nivel, non? Como Piscu, Remeseiro. Eu creo que é claro candidato ao campeonato. Para mí este gol é magnífico, como fai ese caneo, decía, recordaba aquel de Romario, de Lace de Alcorta, e ademais como define aí ca punteira. Un recurso tremendo, non? Sí. Despois, isto pasaba no minuto 29, despois esa indecisión entre agujetas, Nucho, aparece por aí o propio Aitami, mete o centro, era Belenda o que metía o centro, e acaba marcando Miki. Pois o Compos, que tamén pasou rolda na Copa do Rei, bueno, está facendo un inicio de temporada esplendoroso. Este gol tamén o valoramos para meter entre os mellores, porque primeiro a xogada de Mauro, fantástica, e despois ese remate en plancha de Champi, tamén moi bo. Quedou fora, pero por pouco. Que hoxe estaba complicado. Sí, hoxe hai bo nivel. E o Alondra é outro equipo que tamén debería estar